Os paros da flota pesqueira e a folga de transporte están a deixar as súas consecuencias. Apenas hai peixe nos supermercados. A xente tamén nota a escasez doutros produtos, como a fariña e o aceite. O cuarto día de folga dos transportistas segue a afectar o día a día, neste caso dos supermercados e dos compradores. Aínda que o paro está convocado por unha plataforma minoritaria, os piquetes en puntos claves, como lonxas e polígonos industriais, impiden que os produtos cheguen ao seu destino. Este feito e os paros realizados nalgúns portos pesqueiros está a xerar un desabastecemento de varios produtos nos supermercados. Vense algunhas carencias en certos produtos, sí. Hai estanterías que están un pouco vacías. Pero bueno, a compra en xeneral pódese facer perfectamente. Pois en pescadería sí que estaba moi vacío. Tema de pescadería vacío e cos precios, claro, máis elevados. Sí. Bueno, eu de momento non noto falta deso. O que notamos moita falta é de pescado, porque tamén os barcos pararon. É claro, vou ao Gádiz e prácticamente non hai pescado. Pero do resto de mercancía non, pero bueno, moita falta de traballo. Por exemplo, meu marido ten unha empresa e a miña filla están sin traballo ningún. Non poden pasar os camións, eles se ven e todo derivado de containers e iso. Peixe xa non hai ningún. Non hai ningún. E fariñas non hai para escoller tampouco. O aceite tamén así, así. Que haxa menos cantidade do habitual de determinados produtos e a gran demanda que está a facer a xente dos mesmos tradúcese nun aumento do seu valor de venda. Non o vexo tan importante alarmarse con todo eso. A tendencia de alarmismo é algo que temos ahora moi metido. Non o vexo... A ver, eu non reparo en eso. Moitísimo. Aumento dos precios. Vas ao súper e tardes dos días en ir e se te sube a mercancía. Moito, moito aumento de precios, iso é verdad. Cousas que antes valían ao mellor 2 euros, ahora valen 3 e pico. Casa mitá. Outra das grandes preocupacións da xente é o alto prezo da luz. Esteido, a ministra de Transición Ecolóxica, Teresa Ribera, afirmou que os gobernos de España e Portugal presentarán unha proposta conxunta en Europa para limitar o prezo do megavatio no mercado maiorista a 180 euros o megavatio hora, algo que a xente reclama para que as facturas non sigan crecendo. Teñen que fixarse como sea. É o que non podes pagar 200 e pico de luz nunha casa dunha familia normal. Que nós somos dúas personas e 200 e pico de euros. Non é normal. Eu non ando todo o día ca luz encendida, nin ando, somos dúas personas. É como min, xente que ten un sueldo de 800 euros, pagar alquiler, manter dous fillos e vivir. Un sueldo de 800 euros, como podo pagar 220 de luz, como ven a unha amiga miña? Non é normal, é imposible levar a vida adiante así. A raíz do problema da subida da luz, eu creo que nin a conocemos realmente. Bótaselle a culpa ao tema de Ucrania, pero ha de haber temas máis profundos que movan eso. Eu, a verdad, que é moi preocupante, pero eu non sei cal sería a mellor salida. Non podría opinar ao respecto porque descoñezo os motivos reales polo que teña que estar tan alto. Claro que é, claro que é. Hai que abaixen un pouco siquiera. Os sueldos están igual. E as cousas foron todas para arriba. A ver, imos a ter que privarnos, volver ao de antes.